Que tal, compañeiros? Estamos aquí na Praza Maior na búsqueda da limpeza. E que mellor limpeza que a que nos ofrecen os xabóns. Pois estamos aquí en Enjabonarte e imos buscar aquí, con este sol, imos buscar o concursante que queira isto. Así que poño o meu radar en marcha. Mira, aquí ven xente despistada e imos ver se... Bos días. Que tal? Chámome Valerio Descontos, estamos facendo un programa que se chama The Comprax e preguntaríame se queres participar. Sí? Como te chamas? Sara. Sara, encantada, Sara. Bueno, pois vouche colocar, Sara, aquí esta chapiña e xa tes premio asegurado polo primeira chapa. Vouche explicar como é a cousa. Son 3 preguntas e tes 3 comodíns, que son o comodín do peón, que podes parar a xente que para parar, para preguntar, o comodín da pista, que ten unha pregunta ou unha pista, e o comodín do piticlín ou a chamada, que podes chamar a quen ti queiras para preguntarlle. Comezamos aquí con Sara. Por favor, sobres para Sara. Escolle aquí o sobre que máis te guste. Este gusta. Este está ben. Vamos coa primeira pregunta. Que di? Que famosa cantante vivía nas casas de Frixa? Non sabes? Non tes idea. Temos todos os comodíns. Podemos preguntar, podemos utilizar a pista, podemos chamar. A pista? Pois a pista desta primeira pregunta di: un dos seus éxitos foi Juntos, café para dos, fumando un cigarrillo a medias. É un dos seus éxitos. Rafaela Carrá. Dime aquí, Sara, Rafaela Carrá. Pois non é Rafaela Carrá, non é Rafaela Carrá. Non é. Pero, fallache a pregunta, pero podes, ata que non consumas os comodíns, non pasa nada. Así que agora temos que usar directamente un comodín. O do peón ou o do piticlín? O do peón, pois a ver, ti me dis, tes aí un panorama, hoxe non será que non hai xente aquí na praza. Preguntamos a quen ti me digas. Pues no tengo ni idea. Vamos a buscar, camiñamos así un pouco. Esa chica. Hai que atopar a chica de negro. Bos días. Non. Sí, ven para aquí. Rapariga, moza, preciosa. Está aquí Sara, coméntoche que está participando nun concurso que se chama The Comprax e ten que pedirche a axuda para a primeira pregunta. Para a primeira pregunta de todas, que di? Como te chamas, perdón? María, participando, axudando aquí a Sara. E a pregunta, María, é: que famosa cantante vivía nas casas de Frixa? A cousa é que a pista é que un dos éxitos é Juntos, café para dos, un nome. Unha cantante que se te ocurre? Ni idea. Quedas en resposta. Lo siento mucho. Bueno, non pasa nada, María. Quédalle todavía un comodín, moitas gracias por intentar axudar. Hasta logo. Bueno, Sara. Estamos como antes de... Nada. Pois... a este punto temos que usar o comodín do piticlín. Tes aí o teléfono? A ver, a quen vas chamar? Teño que dicirche tamén que se non che colle o teléfono ou se dá apagado é como se gastásemos o comodín. Que me van a matar, pero da igual. Saberá, Mónica. Imos chamar a Mónica. A Mónica.
Tens que poñer o altavoz para chamar. Non sei se o tenes. Hola, Mónica. Mira, Escoito, sí. que estoy en un concurso. Mónica, está participando a túa amiga Sara nun concurso de televisión, precisa da túa axuda. A ver, vouche ler a pregunta de novo. Vale, Mónica. A ver, pega aí o oído. Que famosa cantante vivía nas casas de Frixa? En unha pista que un dos seus éxitos foi Juntos, café para dos. A ver, Mónica, necesitamos unha resposta xa. Da igual, Non. da igual. Ahora yo ya sé quién es. Venga, Mónica, chao. sinto moito. Bueno, Mónica non dixo a pregunta, pero ti a sabes. Sí. De repente viña a luz inspiradora e a sabes. Ella, eso sí. E cale? Yo creo que es Dime. Paloma San Basilio. Paloma San Basilio. Ese nome que... Yo creo que, no sé. A lo mejor me É equivoco. Paloma San Basilio. ¡É Paloma San Basilio! ¡Sí, señor! Claro que sí, hombre. Paloma San Basilio. Grandísima Paloma San Basilio. Esto por lo que dijo ella al final. É que, mira, aí está para replicar. Que xa sei, que xa sei, que bo. Xa non vale, Mónica, xa non vale. Bueno, aí escollemos sobre de novo. Este. Sí. A ver, afrontamos a segunda pregunta xa sen comodíns. Está participando Sara connosco aquí na tenda Enjabonarte. E a pregunta 2 di: que dúas figuras ocupan a metade superior do escudo de Lugo? Bueno, ahí ya no tengo ni idea. La muralla y un león, no lo sé. Non ten muralla, non ten león, o que estábamos buscando eran dous anxos que ten aí na metade superior do escudo. Non puido ser, bueno, chegamos a pregunta 2, Sara, moi ben, noraboa, vamos para dentro a recoller o premio. Veña. Que aroma. Oi, oi, oi. Que tal? Bos días. Estamos aquí Trecha e Sara, que estivo concursando connosco. Acadou o segundo premio, o premio Laranxa. Te vais a dar ti, verdad? María. Así que facemos entrega. Moitas gracias. E imos ver que hai neste sobre. Pois hai un vale desconto de 20% nunha compra en Enjabonarte. Moi ben. Pois Sara, isto é para ti para sempre, que o disfrutes. Muchas gracias. Moitas gracias e xa nos veremos por aí. Vestidos de romanos. Eso. Seguimos. Moitas gracias, María. Hasta logo. Chao. Hasta luego. Que tal, compañeiros leais ao Imperio? Estamos aquí na grandísima avenida da Coruña, en Mundo Abuelo, porque claro, un despois de 2000 anos paseándose polo mundo adiante, pois non está pa moitos trotes, pero aínda así imos buscar o concursante que queira este premio e que queira concursar con nosotros aquí en The Comprax. Imos ver se tomamos a unha señorita. Hola, bos días. Hola. Que tal? Bien. Mira, coméntoche, chámome Valerio, Descontus, estamos facendo un concurso para Telelugo que se chama The Comprax. Gustaríache participar? Ten premio asegurado, eh? Intentarlo intento. Intentamos, como te chamas? Iria, encantada Iria. Vamos a poñernos por aquí, así un poquinho máis postos aquí, perfectos. Estamos... Vouche colocar a chapiña, aí, coloca aí. Vouche comentar a dinámica do concurso, que é moi sinxela. Son 3 preguntas e vas ter 3 comodíns para responderes, que son o comodín do peón, que podes parar a quen queiras da rúa para preguntarlle, o comodín da pista e o comodín do piticlín, que podes chamar co teu móvil a quen queiras para preguntarlle. No que llama nadie, que están todos trabajando, así que... Bueno, collida a dinámica, non sabemos como é. Pois, collemos aquí os sobres, elixe o que máis che guste para a primeira pregunta.
Veña. Lo abro yo. No, que isto ten a resposta a todo. Isto é a caixa de Pandora, isto non se pode abrir. Así que, Iria, esta é a primeira pregunta para ti. Que foi o titular da rúa Luís Pimentel? Un escritor. Un escritor... Escritor. Di escritor aquí, amiga mía. No es. E non é escritor. Non é escritor. Pero calma, porque tes os tres comodíns que podes utilizar agora. 1, 2, 3, o que queiras. Que facemos? Dame unha pista. A pista? Bueno, pois a pista é... Unha das súas obras titúlase Sombra do aire na herba. Pois poeta. E é un poeta? Un poeta? É un poeta, claro que sí, é un poeta, Luís Pimentel, grandísimo poeta. Así que imos xe colocar a segunda chapa, quitamos esa e poñemos xa a chapa laranxa, esta xa non a queremos para nada. E imos coa segunda pregunta, que podes coller o sobre, o que queiras. Aí, ese sobre. Segunda pregunta, que di desta maneira: quen foi alcalde de Lugo 7 veces? Atentos, 7 veces. 7 veces algo. 7 veces. Tes dous comodíns que todavía non utilizaches, que son o peón. Cal? O peón ou o piticlín? Chamamos ou buscamos alguén? Eu vou a preguntar. Buscamos alguén? A ver, ti me dis, eu paro a quen queiras. Vou parar con un señor así que tenga... Buscamos a un señor maior, entón. Estamos aquí participando con Iria, se poden axudarlles, é unha pregunta. El nombre de un alcalde que foi alcalde 7 veces seguidas en Lugo. 7 años. Ai, non son de aquí. Non utilizamos ben ese comodín. Tiñamos que estar seguros de que eran de Lugo, de que paraban, porque foi así como un pouco fugaz. Así que quédanos ou contestar ou utilizar o seguinte comodín, que é o comodín do piticlín. Utilizamos o comodín. Bueno, pois Iria, entón imos deixarte un móvil aquí, temos un móvil maravilloso. Por favor, marca aí cando chamemos, a ver a opción de altavoz. Marcamos. E hablo yo. Sí, fala ti. Escoitas, ben. Estamos aquí concursando con Iria. ¿Quién fue un alcalde de Lugo que fue 7 veces seguidas alcalde? Vicente Quiroga. Pues Vicente Quiroga. Di o teu irmán que é o teu primo, que é Vicente Quiroga. Lo de Quiroga me sonaba, lo de llaves... Sonaba, te estabas aí co Quiroga. Con Quiroga, no sé. A ver. Entón, a resposta é... Vicente Quiroga. Vicente Quiroga. Non é Vicente Quiroga, non é Vicente Quiroga. O alcalde que buscábamos era Ángel López Pérez, ese alcalde que foi 7 veces alcalde de Lugo. Iria non puido ser, quedámonos na segunda pregunta, pero hai premio. Así que, bueno, imos a recollelo aquí aí na tenda, a tarxetiña, e imos para dentro. ¿Qué tal? Bos días. Buenos días, ¿Qué tal? Como suerte. Bueno, que te conta aquí a compañeira Iria, hubo sorte. Muy bien. Bueno, chegou a segunda pregunta e leva o premio laranxa. Entón, collemos o sobrinho, o abro eu, para darche a noticia. Pois gañache, Iria, un vale de 40 euros para unha compra en Mundo Abuelo.
Tin, tirin, tirin. Noraboa, Iria, moitas gracias por participar. Esto para ti. Y me voy porque no voy a llegar tarde. Bueno, vámonos tamén. Hasta logo. Chao. Que tal, compañeiros, compañeiras, amigos, amigas? Estamos aquí no berce do baloncesto aos raudales, temos NBA por todos os lados. Aquí, en Manel Sánchez, na rúa de Vilalba, onde intentaremos buscar un novo concursante para este concurso de compras. Imos ver que nos depara o destino neste día de hoxe. Por favor. Bos días, Sabaleiro, que tal? Bos días. Que tal? Como se chama? Eu, José. Encantado, José. Chámame Valerio Descontos. Estamos facendo un programa para Telelugo que se chama de compras. Gustaríame que participase vostede conmigo esta tarde. Como es? A ver, veña por aquí, eu te explico. É moi sinxelo. A cousa é, voulle facer 3 preguntas e vas ter 3 comodíns para contestadas, que son o comodín do peón, que podes parar a alguén da rúa para preguntarlle, o comodín da chamada, o piticlín, e o comodín da pista. Comezamos entón. Vale, veña. Escollemos os primeiros sobres para a primeira pregunta. Escolle un sobre este. Que actor lucense protagoniza Zelda 211? Vamos a ver. Zelda Teño 211. a cara, pero... Pero nome non. O nome non... Tosar, Luis Tosar. Luis Tosar. Luis Saliulle Tosar. rapidamente o nome desa persoa que tiñas aí Claro que sí. pensada. Pensas que é Luis Tosar? Eu penso que sí. É Luis Tosar, efectivamente, moi ben, sí señor. Primeira pregunta superada. Cambiamos xa este sobre, cambiamos a chapa. Pasamos rapidamente, como un foguete, á segunda pregunta. Escollemos outra vez sobre. Ves, isto é un non parar, rápido de todo. A segunda pregunta está aquí. A que santo agradece Lugo telo salvado da peste? Eu supoño que sería San Froilán. Eso, que non. Non é San Froilán. San Froilán deixounos coa peste todo, dixo, a peste, eu son patrón, pero a peste, aí vai, a peste. Claro, claro. Entón, agora que fallache, podes utilizar un comodín dos 3 para esta pregunta. Cal utilizamos? Unha pista. Unha pista queres para esta primeira pregunta. Pois a pista é que ten unha capela na rúa que leva o seu nome. San Roque. San Roque. Hai unha capela que se chama San Roque. Sí, sí. Quizás. San Roque, efectivamente, claro que San Roque, que é unha persoa maravillosa e dixo, pois mira, Lugo sen peste, mellor, Lugo sen peste. Pasamos rapidamente xa a seguinte das preguntas, pero que non é unha pregunta calqueira, porque é a última pregunta de todas. O sobre da última pregunta, imos ver con que nome común é coñecida a cafetería existente no Círculo das Artes. Cafetería do Círculo das Artes. Eu non sabía ni que había cafetería. Entón, usamos o comodín do piticlín. Sí, Chamamos. vamos a ver o periquín. A ver, se me dá sorte. a quen imos chamar? Hai un amigo. Un amigo. Sí. Que se chama Adelante. Abelardo. Imos chamar Abelardo. Está aquí José concursando en The Comprax. Manel Sánchez, dicíamos, o reino do básquet, do baloncesto. Hola, Abelardo. Buenas. Mira, me están haciendo una pregunta sobre el Círculo de las Artes. Mira, ahí
Hay una cafetería en el Circo de las Artes que tiene un nombre, que le pusieron un nombre particular que yo no tengo ni idea. No sé si tú sabes. Sí, sí. Ambigú, pues sí, ambigú. Vamos a decir ambigú. Muy bien, gracias, Abelardo. Hasta luego. A ver, a qué conclusión chegamos entón con Pues eso? a decir ambigú, que es Ambigú. que sí, que é un ambigú. Di aquí o amigo José para a última pregunta de todas. Será o nome común desta cafetería? Ambigú? Pois é correcto, efectivamente, José, moi ben, noraboa. Chegamos á última pregunta e xa temos o primeiro premio de todos. Sí, señor, un concursante excelente, merece unha chapa de campións como esta. Moi ben, José. Chegamos á última pregunta, respondimos e imos agora para Manel Sánchez a recoller o premio de José. Imos. E aquí estamos. Boas tardes, que tal? Hola. Todo ben. Traeche aquí a José, un concursante divino de la muerte. Que tal? Bien, Sei que tiveche suerte. Tuve suerte, sí. Ainda normal. É un gran coñecedor de Lugo e todos os seus rincóns. Así que temos o último premio, o primeiro premio para José. Pois, José. Moitas gracias, Gracias. Maixe. E que teremos aquí? Señoras e señores, é un vale desconto dun 40% nunha compra en Deportes Manel Sánchez e, digo máis, unha fin de semana para 2 personas no Hotel Balneario Golf Spa de Augasantas de Ferreira de Pantón. Noraboa, vaya premiazo que acaba de levar José. Sí, señor, para ti, para sempre. Moita noraboa polo premio. Gracias, gracias. Que o disfrutes. Moitas gracias, Maite, Hombre, gracias a vos. por ensinarnos esta tenda tan bonita que nos gusta tanto. Bien de cando que ir eres. Eu teño xa que renovar 2000 anos cos mesmos zapatos, non se pode, teño que vir a por unhas zapatillas deportivas xa. Cando que irás. Así que bueno, vámonos, Pois José, nada. moitas grazas e ata logo. Chao. Ahora se vou. Que tal, amigos, amigas, compañeiros todos? Estamos aquí na rúa, na Praza da Soidade, en mi pequeño vestidor, con ropa femenina para todas as generacións, complementos, vestidos, de todo, para entregar máis premios a xente lucense interesada na súa historia. Así que imos buscar un novo concursante para este programa de compras. Buscamos... Bos días, que tal? Bos días. Que tal, preciosa? Estamos facendo un concurso para ter Lugo que se chama de compras. Ajá. Gustaríame que participases. Correcto. Perfecto. Queres participar? Sí. Pois ven por aquí, acompáñame. Como te chamas? Chamo ben, Pilar. Pilar, encantada, eu son Valerius Descontus, para servirlle. E explícolle un pouco como vai o asunto do concurso. Son 3 preguntas, cada unha de máis dificultade, e terás 3 comodíns para contestar, que son o comodín do peón, que podes parar a quen queiras da rúa para preguntarlle, o comodín da pista e o comodín do piticlín, que podes chamar co teu teléfono a quen queiras para preguntarlle. Todo claro? Clarísimo. Pois comezamos con Pilar esta edición de compras. Collemos un sobre, por favor, escolle o sobre que máis te guste, este mismo. Que foi o titular da rúa Ángel Fole? Un escritor. É un escritor, efectivamente, moi ben, Pilar, é un escritor. Así que, primeira pregunta superada, xa temos o terceiro premio. Vamos. Collemos o segundo sobre. Pois este tamén. Escolle o segundo tamén, Que Pilar, tal? Sí, sí, gustoulle me son, a elección. me A que grupo perteneceron os músicos Mini e Mero? Nin idea. A pista é a seguinte.
o grupo leva a palabra vento no seu nome? Fuxen os ventos. E Pilar ten razón, fuxan os ventos, efectivamente, Pilar. Dicías que non estabas confiado, pero aquí estamos. Ya, pero bueno, con esa gran pista. Con esa gran pista o que pasa é que pasamos xa directamente co loco, che. A chapa de Corrosa, está participando Pilar aquí en Mi Pequeño Vestidor e ten para a última pregunta 2 comodíns todavía. Así que Pilar, escollemos sobre. O segundo tamén. O segundo tamén? Tamén. Pois o Da segundo. sorte. A ver. Que había no lugar onde se construe o edificio da Xunta? Tampouco Que había? sei, pista non hai. Pois temos que ir ao peón. Pilar, pois Vamos entón... buscar o peón. Imos buscar Vámonos a topar. Pois ti dime, eu Pois... como unha frecha vou a por el. Pois nunha flecha vamos a esperar que pase algún peón que si algún peón que seña maior de 20 anos. Maior de 20, buscamos a unha persoa maior de 20, así, sabedora, unha persona inteligente. Sí, como a min, que non o sabe. Pois damos se queres un paseo para buscar así un pouquiño. Esa terraciña seguro. Nesa terraciña queres buscar... Bos días, que tal? Boas tardes. Bueno, dito, estamos aquí con Pilar nun concurso que se chama de Comprax e quere a vosa axuda para unha pregunta que ten a última pregunta de todas. Queredes axudar a Pilar, a nosa compañeira Pilar? Sí? Quen vai lle prestar axuda? Mira, sinalou rápido, foi preciso. Quen é o dos dous? Como te chamas, perdón? Marta. Pois Marta, vouche ler a pregunta. A pregunta é: que había no lugar onde se construe o edificio da Xunta? Non o sei. Bueno, moitas gracias, Marta, non pasa nada. Gracias. Vale, moitas gracias. Pilar. Temos a Pilar. chamada. Temos o piticlín todavía, temos o piticlín. Chamarei continuo, a ver. Chama continuo porque ten que coller. Hola. Boas tardes, Nuria. Que tal? Está nun concurso que se chama de Comprax e necesita a túa axuda para a última pregunta de todas. Que había no lugar onde se construe o edificio da Xunta? O edificio de O edificio de sindicatos é a resposta. Moitas gracias, Nuria. Moitas gracias. Chao. Edificio de sindicatos. Incorrecta, non é correcta a resposta, non é o edificio de sindicatos, era o convento das Salesas, ese edificio que estaba no edificio no anterior, o edificio da Xunta. Así que, bueno, chegamos á segunda pregunta, temos o segundo premio para Pilar e imos para dentro para recoller o premio. Pasamos. Moi ben. Maldito tempo, persianas baixas, tristeza, ausencias, portas que pechan as masas. A recoller o premio. Que tal? Boas tardes. Mira que bonita Sí, é precioso. lámpara colgante. Que tal? Estou aquí con Pilar, que estivo participando connosco hoxe. Fixo moi ben. Non acertou a última pregunta, pero bueno, chegou aí, ten o segundo premio. Ben. Imos dar o premio rosa. Pues esto para ti. Moitas gracias. A ver, Pilar de Lugo, neste concurso de compras en Mi Pequeño Vestidor, gañou o premio rosa e ten un vale de desconto dun 30% nunha compra aquí, en Mi Pequeño Vestidor. Así que para ti esto, Pilar, moita enhoraboa, participaste moi ben. Vémonos. Perfecto. No seguinte. Vamos. Pues moitas gracias. Hasta logo. Hasta logo.